As novas que chegan sobre o coronavirus non son todas negativas. Estes días pasaban a planta os primeiros pacientes infectados polo COVID-19 da área sanitaria de Santiago de Barbanza, que se atopaban no Hospital Clínico de Santiago. Trátase dun home de 49 anos e unha muller de 67, que estaban ingresados na unidade de críticos deste centro hospitalario. Segundo informaron fontes do propio hospital, permaneceron na unidade de coidados críticos durante 6 e 5 días respectivamente. Nos dous casos tratábase de pacientes en outras patoloxías destacables e que non necesitaron ventilación mecánica. A día de hoxe, tendo en conta novas variacións, na área sanitaria Santiago Barbanza hai un total de 581 persoas confirmadas con positivo polo COVID-19. Dese total, 144 atópanse ingresadas, 110 no Hospital Clínico, 9 na Rosaleda e 3 no Hospital da Barbanza. Dos ingresos totais, 22 atópanse en unidades de coidados críticos, 21 no Chus e 1 na Rosaleda. O resto de positivos confirmados por esta doenza están a seguimento nos seus domicilios.